Rolda de réplica, ten a palabra a señora Paz Franco, do Grupo Parlamentario do Bloque Nacionalista Galego. Grazas, señora presidenta. Despois de escoitar a intervención do señor Varela, só me fica a decir que é injusto e é unha discriminación. Se é tan boa unha para cada aldea, non só unha para o Irixo. Son vostedes absolutamente discriminatorios co resto dos 13 concellos deste país que se van quedar sin ningunha incineradora. Ou postos a decir se é tan boa e a concentración de produción de lixo no noso país, no sur, non está precisamente no Irixo, por que non as ubican naqueles lugares onde se produce a maior cantidade de lixo para non andalo paseando, para non introducir tanto gasto e para non producir tanta contaminación ambiental no transporte do lixo, por exemplo. Mire, indo xa un pouco máis en serio. Señor Varela Suárez, falou vostede aquí de que os vertedoiros eran a cousa máis contaminante do mundo, pero eu quero recordarlle que neste modelo tan idílico que vostede nos pinta, o resultado final é que hai unhas cinzas, verdade? Que hai que depositar en vertedoiros e que, ademais, esas cinzas sí que son altamente perigosas até o punto que requiren un tratamento como se fosen residuos nucleares desde o punto de vista da seguridade. Sí ou non? No, señor Castiñeira, bota vostede a man á cabeza, podía traernos aqueles tarros que traía na legislatura pasada de como quedaban os ríos na zona de Cerceda como consecuencia de Sogama. Onde ten os tarros ca auga? Tráiganos, por favor, que eran altamente ilustrativos. Eran altamente ilustrativos, señor Castiñeira. Miren, señor conselleiro, o que nos dixo vostede aquí na súa intervención, aparte de ser literalmente repetido o que nos dixo hai 2 meses, é exactamente o mesmo que vostedes decían hai 20 anos cando se puxo en marcha a planta de Sogama. Non iba a haber problemas ambientais e o señor Castiñeira é testemunha en primeiro termo deses problemas ambientais, empezando polas augas e polos acuíferos e polos ríos. Non hai máis que ir ver tampouco o vertedeiro que está na parte de atrás de Sogama. Problemas económicos. E miren, vostedes xa está ben de manipular a realidade. Eu xa sei que vostedes teñen todos os recursos da administración que, en lugar de utilizalos para xestionar os residuos como é debido, utilízanos para pagar publireportaxes na prensa local cando se cuestiona o modelo vendendo as bondades do modelo. Pero a realidade é que a planta de Cerceda está colapsada desde hai moito tempo. E a realidade é que, inda que se construa outra planta ahora no sur para paliar o colapso de Cerceda, dentro de pouco tamén estará colapsada o do sur, porque o modelo, señor conselleiro, por moito que nos queiran meter os dedos nos ollos, este modelo precisa de que cada vez produzamos máis lixo e precisa de que cada vez se incinere máis lixo, porque senón o modelo é insostible. Por iso nós, entre outras moitas cousas, efectivamente cuestionamos o modelo. Estamos en contra deste modelo porque xa se demostrou absolutamente ineficaz. E por que é mentira que teña impacto cero, señor conselleiro? Eu non me vou poñer aquí a lerlle todos os informes que hai de autoridades sanitarias, de autoridades científicas en relación co impacto, pero non hai máis que ver como en só nos últimos 20 anos se foron reducindo os umbrales mínimos que a Organización Mundial da Saúde establece a respecto de determinadas sustancias que se xeneran nas plantas incineradoras, como as dioxinas, o mercurio e outras moitas. E como, nalgúns casos, xa a Organización Mundial da Saúde eliminou o umbral mínimo, porque o umbral ten que ser cero para garantir a saúde. E non me veñan vostedes nese ámbito a poñer de exemplo a planta de Cerceda, porque todos, creo que os que estamos aquí, inda que non sexamos autoridades científicas, sabemos que para que empece a haber certa prevalencia na poboación de enfermidades ten que pasar certo tempo. E, señor conselleiro, para finalizar, decir que o rigor co que vostede nos dixo aquí determinadas afirmacións acerca das consecuencias que non iba a ter a instalación desta planta no Irixo, eu convídolle a que veña a dicirlle aos veciños do Irixo que vostede se compromete que sea así, porque se é tan boa, por que o señor Baltar II, recén estreado na súa sucesión dinástica ao frente da Deputación de Ourense, afirma que o alcalde de Carballiño fai ben ao poñerse a que se ubique no Irixo porque está ao lado do seu concello e é o que defende ao seu
os veciños de que? Da fantasma que ergue o Bloque Nacionalista Galego porque nos opoñemos a todo porque sí. Mire, o mesmo rigor que vostede utilizou aquí para defender a planta porque non nos deu ningún dato, non nos fixo apelación a ningún informe, remate, señora Paz, o rigor por favor, deste panfleto que vostedes andan repartindo polo Irixo, no que pon que hai que estar a favor da planta do Irixo porque as cenizas se van convertir en abonos para a agricultura, porque remate, parte dos Paz, beneficios se destinarán á loita contra a fame no mundo. Estela Eólica en realidade gracias, é unha Paz. ONG, non é unha Moitas empresa gracias. do ámbito das hidroeléctricas. Máis nada,